Máis protagonistas, estamos principiando este programa en directo dende As Cancelas, Centro Comercial As Cancelas. Estamos aquí pois vivindo unha xornada distinta, diferente, facendo radio fora dos nosos estudios, que tamén nos gusta moito, como non, celebrando o Día das Letras Galegas. Imos ter música por diante, imos ter a xente de Xirandaina. Penso que Lucía Miramontes forma parte de Xirandaina, pero a convidada que temos agora, pois eso, dixemos que viñera este programa de radio, porque está moi vinculada tamén a todo o que ten que ver co que se celebra nesta xornada do 17 de maio. As pandereteiras, as cantareiras, a tradición oral. Bueno, pois de todo eso sabe moito Lucía Miramontes. Lucía, moi boas. Moi boas, encantada. Encantadísimo de que estés neste programa especial. Responsable de Bulideira. Sí. Que é isto de Bulideira? Onde está Bulideira para aqueles que non o coñecen? Vale, pois contamos un pouquiño. Bulideira é unha tenda que está aquí en Compostela. Estamos na Rúa San Lázaro e é unha tenda que nos dedicamos á confección a medida de traxe tradicional e á venta de complementos. E a maiores formas parte de Xirandaina. Sí. Despois falarei Sí. contigo seguramente, Sí. porque están chegando aquí un montón de xente de Xirandaina, unha agrupación tamén compostelá, con Bartolo de Transfondo, que foi hai un par de meses que se celebrou en Santiago de Compostela unha homenaxe a un gran gaiteiro que fixo tanto pola música e pola tradición, que lle apodaban Bartolo, que era o teu avó. Era o meu avó, sí. Que teremos o teu pai tamén por aquí, Manuel. Sí, Manuel. sí, isto vai de xeración en Estará por xeración. aquí. Me dixeron que tamén tes descendencia, Sí. e que tamén tira polo asunto. Efectivamente, meu O sea, abuelo foi a primeira xeración, a seguinte foi meu pai e miña tía. Estamos xa coa cuarta xeración. Sí, na miña xeración estamos meu primo, miña prima máis eu, meu irmán non quere saber nada da música tradicional. pero alguén tocou. E na seguinte, de momento, sale unha nena, Bueno, e de momento xa lle que é está a miña, gustando. e sí, xa baila, toca a pandeireta e o tambor. Bueno, claro, falaba outro día que veo a radio do teu pai, Manuel, como moi emotivo, moi caro. Sí. Era o seu pai e o teu avó, pero que significa? Que recordos tes ti de... Pois é que eu penso que hoxe en día somos o que somos como familia, como persoas individuais, gracias a él, porque medramos con isto. O sea, eu creo que a paixón que eu sinto, xa non só pola música, en xeral, pola nosa cultura, pola nosa tradición, veo gracias a que o víamos na casa a diario. E eu creo que así nos pasa a todos, non? Realmente, pues, prácticamente toda a nosa familia está vinculada a isto. E é porque o vivíamos de meu avó e de miña avoa. Tamén, sí. Que tamén se mencionou sí. Esa parte importante, bueno, Galicia é muller e Galicia sí. Como matriarcado que hai, é que un home non sería nada sin unha muller ao lado, neste caso Bartolo, o dixo teu pai, sí. Non sería ninguén. Sí, o dixo el tamén cando lle gravaron o programa Lalá. Fixeron un programa Lalá e o primeiro que dixo é... Mira, estou aquí, todos os honores, pero... Efectivamente, esta é a miña señora. Sí. Que interesante. Que se sinte 17 Día das Letras Galegas, toda a tradición, cantareiras, pandereteiras? Para min é importante, é moi importante, porque eu no meu día a día, o meu traballo, a miña vida personal, todo xira ao redor da tradición, da música tradicional, do traxe tradicional. Entón, para min, igual que para calquera, non? Pero un pouco máis porque lle dedico o profesional e o personal, non? Que se lle dedique ás cantareiras, que aparte é a rama na que eu xa fai anos que non bailo ahora, pero bueno, bailei toda a vida. Que se lle dedique ás cantareiras, non? Eu creo que a calquera que toquemos a pandeireta ou que escoitemos unha pandeireta, se nos poñan os pelos de punta, é un tremendo orgullo. Foi un acerto, Total, totalmente. Seguramente que diga isto ao longo do programa, foi un acerto, e este Día das Letras Galegas ten un apegamento coa cidadanía quizáis maiúsculo que con outros, con todo respeto, a todos aqueles que se dedicaron ao Día das Letras Galegas, pero é que algo moi de base, moi de pobo. Eu creo que nos toca un pouco a todos, en realidade, porque todos temos unha amiga, un amigo, un primo, bueno, alguén, non, cercanosa que está de alguna maneira, non, no mundo da música tradicional. E aínda que o día concreto das cantareiras, eu creo que se fai un pouco amplio para todo o que ven sendo música tradicional. Todo o mundo da música tradicional nos sentimos hai un pouco identificados coas cantareiras. Traxe tradicional galego. Sí. De que estamos a falar? Porque claro, traxe tradicional galego, pero como se conforma un traxe tradicional galego? El e ela, entendo. Sí, pois en base á tradición, a recuperación de pezas antiguas e a moito traballo, moitas horas de traballo. Xa en canto a recuperación de pezas, e logo gran parte do meu traballo diario é aconsellar e asesorar a xente
tanto a nivel individual que se vai facer un traxe personal como a directores de grupos. Nas asociacións máis grandes, máis pequenas, temos moitísimos clientes, cada ano damos gracias a que temos máis e máis traballo, e a gran parte do meu traballo é o asesoramento. Entendo que isto é así, a tradición oral, chamas de asesoramento, pero isto é conservar a tradición e que perdure e asesorar en recuperar pezas antiguas, en recuperar. reproducilas. Claro, o traxe tradicional galego actual, se botamos 50 anos atrás, é o mesmo? No, para nada. Fonse perdendo, faise... Sí, pero... Para nada. Evoluciona, desvoluciona, como sería? Ahora mismo, para min, cada vez se coñece máis e cada vez se estudia máis. Sí. Sí. Porque si ti botas ollada 50 anos atrás, ti se pensas en un traxe tradicional, vas a pensar seguramente nunha saia vermella pola rodilla, sí. unhas enaguas co lacito vermello, a camisa co laciño vermello, o dengue e un mandil pequerrechiño. Ese é máis. Que é como, un pouco sempre relaciono eu como, que pensamos? Andalucía, todas vemos o típico traxe de sevillana de lunares blanco e negro, ou vermello e negro, ou algo así, non? Entonces, eu creo que ese día se estudia. Impacto. Efectivamente. O sea, a xente di... claro, que o traxe de galega, a falda vermella tal e cual. Gracias a Dios hai moitísima, cada vez temos máis información, cada vez se estudia máis. O noso traxe é, eu creo que das cousas máis ricas que todo o mundo deberíamos coñecer, que está moi ben isto das letras galegas e tal. Ao mellor tamén había que darlle por aí unha volta. Un pouco, eu creo que falta traballo nas escolas. Sí. Sí, porque na base ti primeriza, explicas a un neno que é un traxe tradicional, é unha falda, o que che decía, da falda vermella e demais, é que o noso traxe é tan rico. O traxe de Compostela é o traxe máis espectacular que hai en Galicia e non se coñece, a xente non sabe que un traxe compostelán, por exemplo. É que, como é? Pois mira, claro, que vou a decir eu? Defineo. Que vou a decir eu? Mira, para min, bueno, hai moitas vertentes, non? Sí. O sea, podes levar diferentes pezas. Para min a máis representativa dentro dun traxe compostelán é unha cofia, sí. Unha cofia como Dios manda, unha chaqueta que pode ser tamén dengue ou ambas as dúas pezas, e por debaixo falamos de saias baixeiras, falamos de basquiña ou mantelo, tamén depende un poquinho, pero igual a máis representativa é a basquiña. Sí. A basquiña é unha peza que é como se fora unha especie de falda, é longa e como sería o mantelo, pero sobrepasa un pouco máis, o sea, é unha peza moi grande, moi pechada, que é un espectáculo e que aquí en Compostela era das zonas onde máis se utilizaba, e logo Compostela predomina, eu creo que é a única zona de Galicia onde se borda directamente sobre a tela e se borda non en negro, en dourados, en prateados, e que é unha riqueza espectacular. E quizáis descoñecida. Sí, é verdad que a día de hoxe coñeces un pouquiño máis, pero bueno, falta moito traballo, falta moito traballo ainda por facer. Temos que ir a Bulideiro un día. Pois sí, encantados. Agora mesmo a xente está poñendo imaxe aí en diapositiva e demais, pero a chegarnos un día e gravar ali coas nosas cámaras e que nos amoses. Nos estaremos encantadas de atendervos sempre. Estes traxes tradicionais. Bien, pues mira, temos un titular aí, que o de Compostela, dentro dos traxes que hai por aí. En traxe super rico. En canto a xoiería é espectacular tamén, porque aquí en Santiago había unha ourivería importante. Entón, en canto a xoiería tamén é espectacular, pero en calidades, incluso o traxe de home, porque eu, claro, tiro un pouco máis sempre por o de muller, non? Pola parte que me toca, pero o traxe de home de Santiago é un espectáculo. Sí, tamén é rico, porque moitas veces no día a día, na moda do día a día, non ten tantos matices como quizáis a moda das mulleres. Pero que nada que ver. Nada que ver, non? No tradicional e no traxe non. Nada que ver. O traxe tradicional de home, bueno, hai nos máis sencillos e menos, o mismo que che dicía das saias vermellas, pasa un pouco co traxe de home tamén. Claro. Pero hai diferentes vertentes. Por exemplo, para min, os chalecos de Santiago de home non teñen comparación, o sea, son espectaculares. O noso grupo de Xirandaina vestimos de Santiago. Os homes levan traxes de Santiago e levan os chalecos super bonitos. Teño un cliente, moi bo cliente e amigo que ten unha colección de chalecos de Santiago que é espectacular. Mándolle un saludiño desde aquí a Xan. Un saludo para Xan, por favor. O mesmo día pasamos pola túa casa que nos amoses esa colección. Tengo unha boa colección, Sí. Chaleco? Sí. Encántalle porque ademais é tamborileiro, leva toda, bueno, moitísimos anos tamén vencellado a música tradicional e o vive moitísimo e eu creo que o gaiteiro máis presumido que conozco, bueno, tamborileiro neste caso, pero el non sale da casa sin ir perfecto aquela faixa xo co chalé, que non lle vale calquera cousa, el vai da cabeza aos pés, Pois Xian era, non? Xan Ferraz. Un saúdo, Xan Ferraz, mira, xa temos
Pois se non se daba por aludido, agora que se Ahora dá por xa. aludido. Che mandamos un saúdo enorme ao gaiteiro máis presumido, Efectivamente. de Galicia e fora de Galicia tamén. Lucía, pois un placer enorme. Falamos agora, porque se están chegando o resto de compañeros e de compañeiras. Sí. Imos ter música en directa, imos ter pois esa música que nos toca. Cando a vivimos aquí na nosa terra, bailamos, a disfrutamos, pero cando escoitamos unha gaita a 2.000 kilómetros, a 3.000 kilómetros, eses galegos que están fora, que poden estar escoitando radiolirsantiago.com, hai cando escoiten a pandeireta, cando escoiten esa turuxo, esa gaita, que melancolía pura e dura, é festa, é tradición, é homenaxe, pero cando se escoita fora, aqueles que estivemos fora, non moi lonxe, pero fora, ten unha connotación que é Galicia, é sentimento. Eso que estamos celebrando no Día das Letras Galegas, entre outras cousas. Lucía, algo máis que aportar? Nada máis, encantado de estar aquí Pois con vos. non marches lonxe que falamos agora de novo. Perfecto. Veña, seguimos adiante.